autor da, da moción, señor Vázquez. Bien, bueno, antes de nada, agradecer o apoio implícito e explícito de todos os grupos, anticipar que vou a aceptar a enmenda do Bloque Nacionalista Galego porque me parece que completa no ámbito competencial que se refire o Estado esta iniciativa. E con respecto ao Partido Popular quero recordarlle unha cuestión que eu creo que é importante, fundamental, esencial a ter en conta cando un quere falar de consenso. Quero recordarlle ao Partido Popular que aprobou unha lei na máis absoluta soidade que pode haber nun Estado democrático. A lei non foi apoiada nin tan siquera asumida pola patronal de centros privados, tampouco polos centros concertados, non só no ámbito do ensino público. Foi rexeitada por todos os sindicatos do profesorado, e lle recordo o voceiro do Grupo Popular que hai sindicatos vermellos, amarelos e tamén azuis. Tamén eles rexeitaron esta lei. Tampouco asumiron os sindicatos de estudantes e ningún grupo político con representación no Congreso a apoiou. O día da votación votaron en contra a Esquerda Plural, o PSOE, CIU, UPyD, PNV, Amaiur, Esquerda Republicana, o BNG, Coalición Canaria, Compromís, Geroa Bai, e se abstiveron, teña vostede en conta, Foro Asturias e UPN. O sea que déase conta do volumen do que significa que vostede pida consenso a este país en relación en materia educativa, cando foron contra todo o mundo e contra todos para impoñer unha lei, esta sí, de carácter fundamentalmente ideolóxico, non, como di vostede, o resto dos grupos, porque contravén os principios pedagóxicos máis elementais. Os, dende logo, pasa por riba deles. Por lo tanto, é moi difícil que partindo da 11, señores do Partido Popular, se poda atopar, se poda calar consenso algún. Sempre será superando esta norma. Pero lle digo máis, partir da imposición dunha norma para atopar un acordo é algo absolutamente contradictorio e imposible de soster. Vostedes están en soedade, pero a sociedade, de feito, xa está traballando nunha alternativa al 11. Lea vostedes os documentos de Sevilla, os documentos que está a elaborar a xente da Marea Verde, en contacto con todos os colectivos, e xa hai un futuro, xa hai unha alternativa al 11 que será o futuro educativo do noso país. Teñen que decidir vostedes se están coa maioría da sociedade ou se van a seguir sós parapetados detrás dunha lei. Hasta tal punto están en sociedade, en soedade, que no debate parlamentar dal 11, o señor ministro Ver estivo só, sin ter a compañía de ningún dos ministros, para logo ser absolutamente desterrado do noso país a OCDE, polo menos dendo punto de vista educativo. Polo tanto, asuman esa responsabilidade de país, esa responsabilidade democrática de aportar algo para o cambio, para o futuro. Dos socialistas de Galicia sobre as actuacións en materia de prevención dos incendios forestais. A esta moción non se presentaron enmendas para